que non están todos os veciños de Laraño, a mí me faltan todos. Que pasa? E o resto da xente onde quedou? Sabédelo? Roberto Vilar, estou escoitando a Roberto. Sabes algo disto? Bo, xa ve el lío aí, xa ve el lío. Xa ve el lío. Nos falamos. Para nos ter que explicar isto. A procesión é pequena, eh? Sí, sí. Normalmente das a volta á igrexa na procesión, sí ou non? Sí. Polo adro, non? Polo adro. Chamas de adro? Sí. Sí, moi ben. En vez de frente, polo cruceiro para dentro. Pois Roberto Vilar, Padre Patiño, fregueses, boas Estamos de tardes. procesión. Que procesión? Pois sabe o padre, A da Rosca. a da rosca. A da Rosca. Celebrando San Blas. Claro. San Blas ahora. Cando é San Blas? Pa luns. O día 3, sí. O día 3. Porque o día 2 é o día da Candelaria. O día 2 da Candelaria, Claro. o luns San Blas, día 3. San Blas. Celebrase en moitos sitios, entre outros os veciños de Laraño, Ah, vale. que son os que veñen hoxe Vale. con nós, pois xa anunciándonos un pouco a festa do próximo luns de San Sí. Blas. Moi ben. A rosca. Pero por que a rosca? Eu penso, bueno, Abaste tirar... penso e vou a tirarme. Primeiro vou a tirar co pan, sempre significou o traballo do ser humano e vida, que foi o que escolleu Deus na Gañarás o última pan cena. co sudor da tua frente. Claro, no. Pois tamén dicimos, bendito sea o Señor Dios mío, por este pan fruto da terra. Entonces é unha maneira tamén, sobre todo en Arteixo se dicía, que colleron para celebrar tamén as labores dos labradores, agricultores. Celebrase moito en Arteixo. Sí. Perdón un segundinho, padre, de contado estamos aí, pero isto é de onde sae o pan ácido, este pan incorrupto, ou non? Non ten nada que ver. Sí, se dice que a rosca ten que poñerse o 31 de decembro Ajá. e hai que sacala antes de que salga o sol. Está ten que ser sin fermentar e sin sal. Entonces, esa rosca se leva, en este caso estamos falando de Arteixo, San Tirso, se leva a San Tirso e se conserva ali no templo hasta o día de a celebración de San Blas, que se reparte entre todos os feligreses, para qué? Como para amuleto para a defensa das enfermedades. Roberto, eu estou seguro que o Padre Patiño sempre lle decimos pide por nós nas súas oracións. Sí. Pero igual chegou o momento no que tiñamos que pedir un pouco polo Padre Patiño. Que? Esa é nosa, que non é del, home. Nosa. Deixamos ya nós. Non me dixo en final, Estaba escondendo o É libro unha aquí. Biblia que foi xa de Moisés. Leva moitísimos anos comigo. Sí, sí. E sabes por que me gusta este libro? Pola súa estética non creo. No, pero a veces a estética engaña, a portada sempre engaña. En cambio aquí o interior é moi importante. Porque foi un ano donde a conferencia episcopal, donde tuvo unhas ideas brillantes, por desgracia despois hubo obispos que se pasaron de rosca, tamén como a rosca, pero aquí hai comentarios fabulosos que están unidos aos problemas da sociedade. Ah, Entonces, Pero é unha Biblia ou non é unha Biblia? No, este é a liturgia de todo o ano. Ah, claro. é o libro da liturgia. Sétimo domingo, prefacio, misa do día, cuaresma... É letra pequena, eh? Letra pequena, pero moi ben, moi ben, moi ben. Así como... Por Queres eso... que fale con algún veciño de Laraño para que nos diga cando é festa ou non? Ao final, cando facedes a festa... é que creo que a festa da rosca non é en Laraño, creo que en Arteixo. Estamos falando de San Blas. Ah, o San Brais, Claro, celebran ali de tamén. San Blas, que celebran o lunes, fan festa. Vale, vale, vale. Facedes festa ou non? No, pero este ano queda aplazada polo Este tempo. ano non facedes? No, este ano vamos a suprimir. Non se chegou a levar a cabo. Jo, que pena, non? Pero o problema coa comisión de festas, ou? No, a Comisión de Festas traballa moi ben, pero non se pudo levar adiante porque Vaya. está moi mal tempo, entonces non se programa. Por mal tempo, este ano en Laraño Suspendeuse. non hai San Bueno, Blas.